Moi boas a todas e a todos, benvidos unha semana máis a Debate no Eirado. A parada de hoxe é o Concello de Palas de Rei e queredes coñecer a quen me acompaña? Pois comezamos por Brais. Son Brais e son estudante de Enxeñería Agrícola. Eu son Inma e traballo nun centro de estética. E por este lado? Eu son Fernando e son taxista. Eu son Rocío e son orientadora. Pois agora, feitas as presentacións, imos coñecer a vosa vila. Esta vila acolle a máis de 3.000 veciños e veciñas, habitantes que ocupan as 43 parroquias dispersas por todo o territorio, un exemplo da Galiza rural e acolledora. Este concello acolle lugares que semellan guardiáns da fe e da arte, como por exemplo esta mesma igrexa de Vilar de Donas, que dende o século XIII é un dos monumentos dos que máis fachendosos se senten os palenses. Atopamos tamén lugares con memoria, testemuños da historia. Este castelo de Pambre mesmo resistiu á revolta irmandiña, un feito que rememoran todos os anos. Espazos onde a auga canta o seu propio himno. Ata onde nos levarán estas correntes? Sospeito que ata a Debate no Eirado. Pois acabamos de ver agora un pequeno vídeo resumo dos lugares tan fermosos que tedes aquí na vila. De feito, por unha aplicación turística foi escollida a máis fermosa de toda Galicia. Pero eu teño unha pregunta para vos. Vos pensades que o turismo beneficia estes povos rurais? Sí. Por qué? Ese sí contundente? Sí, porque non son povos moi pequenos que realmente é o noso motor principal.
Se non temos turismo, pois quedaríamos só ca ganadería e agricultura. Sería o único motor. Non temos grandes industrias. Rocío? Eu realmente creo que é un dos grandes motores que ten Palas de Rei. Bueno, todos sabemos que o camiño pasa por Palas, é un aclamo turístico moi importante, moitas persoas desta vila viven do camiño, vamos, aparte de outros lugares que poidamos ter para visitar, sí que é verdade que o camiño é un punto clave para coñecer Palas. E vos tamén pensades como os vosos compañeros ou pola contra pode perpetrar a esencia da zona? Eu creo que a axuda é moi grande, a maioría deles viven deso, e tamén axuda a que outros negocios se beneficien dese gran turismo que temos. Brais, de acordo cos compañeiros? Eu creo que tamén, e aparte, como en Galicia temos grandes casas de pedra e cosas así que podemos restaurar e que poden ser vivienda para peregrinos ou para outra xente que queira visitar o pobo, pois é unha gran iniciativa. Bueno, estadesme falando pois que sí, que trae moitos beneficios consigo, pero que atractivos podemos desfrutar aquí neste concello? O Castillo de Pambre, as Torrentes do Mácara, eu que sei. A iglesia de Vilaredonas, a propia iglesia de aquí do pueblo do Palas de Rei. Na propia vila tamén temos a área recreativa dos Chacotes, que a verdade sí que é certo que o mellor dende os veciños de Palas non lle damos o valor que debería, pero a xente que chega, de feito, o camiño é unha das zonas principais, sí que lle chama moito a atención a área recreativa, temos un paseo do colesterol que tamén ten, bueno, zonas verdes moi bonitas. Rocío, estabas falando do camiño e aquí mesmo tedes un sello que se fixo viral recentemente en TikTok, un sello, verdade, bastante fermoso. Vos que opinades do camiño aquí en Palas? Como influe esta ruta no desenvolvemento do turismo? A ver, que Palas é parada no camiño, entón, bueno, penso que hai que ver a vila en plena época de verán e agora a comezos de marzo, que está repleta de peregrinos, entonces eu creo que é un reclamo turístico moi importante. Fernando, ti que opinas? Sí, eu opino mesmo que a miña compañeira, aparte de que é un mogollón de xente, pois ao ser etapa, pois están un pouquiño máis obligados tamén a quedarse no pueblo, aos arredores do pueblo, que non todos se quedan no pueblo, gustalles salir ás zonas máis verdes, por decir así dunha forma, casas de turismo rural e demás. Vos tamén pensades que influe moito no desenvolvemento de cara a un futuro tamén? Eu creo que sí, porque eu tamén traballei nunha casa de turismo rural en 2 anos e creo que a maioría dos do Brao eran peregrinos e tamén influe moito en zonas verdes, como decían tamén os meus compañeros, que lles gusta tamén un pouco de tranquilidade, ver tamén os sitios máis fora tamén do pobo. E pensades que hai un equilibrio entre eses servizos que se dirixen aos turistas e os que se dirixen á propia xente do pobo? O equilibrio creo que non. Creo que estamos máis enfocados cara ao peregrino. Evidentemente disfrutamos todos delo porque o ter o peregrino e o turismo vivimos deso, pero non están completamente repartidos. Vemos aí unha deficiencia, entón. Sí. Brais, ti que opinas? Eu creo que equilibrio de todo non, pero, bueno, tamén temos que pensar que ao ser unha das paradas que hai, tamén temos que enfocarnos tamén en aproveitar tamén esa parada que temos. E por aquí, pensades que debería haber máis servizos dirixidos tamén aos propios veciños? Sí, igual un pouco máis de servicios, igual, sí. Principalmente, pois, é ali a demanda. Canto máis demanda hai de turista e peregrino enfocado a todo, pois, sí que deixamos un pouquiño máis de lado, principalmente, en todo. Deixamos un pouquiño máis de lado aos nosos veciños daqui do pueblo. Deberíamos ter máis en conta. Deberíamos ter un pouquiño máis en cuenta, de que se faga o que se pode, pero, sí, debíase ter un pouquiño máis de cuenta ou algo máis de servicio consellado aos nosos veciños. A ver, eu creo que hai negocios que levan toda a vida vivindo en Palas e que sí que ofrecen un servizo a toda a poboación, pero cada vez máis hai máis persoas que deciden emprender e crear novos negocios, pero sempre destinados pois a eso, ao peregrino, ao turismo, que podo entender porque realmente, xa digo, somos parada, a maioría da poboación vive do peregrino e do turismo, pero bueno, sí que ao mellor non estaría de máis facer unha chamada para que haxa algo máis de servizos de cara ao resto da poboación. A xente que queremos quedarnos aquí, pois non ter que desplazarnos para poder disfrutar de, non sei, ao mellor
Sí, que de algo teñades de aquí xa ocio. todo cuberto. Claro, algo máis cuberto esa situación. Bueno, a vosa vila é unha vila de paso, pero tamén é de acollida, porque é certo que hai moitos estranxeiros que chegaron a Palas para quedar. Estades vendo en pantallas unha noticia que é un exemplo dun destes estranxeiros pois que decidiron asentarse aquí en Palas de Rei. Mas dende o voso punto de vista, como credes que influe isto no municipio? Unha maior xente que quede aquí no pueblo, aumentando habitantes, eu creo que é tamén beneficio para que o pobo aumente. Riqueza, vamos. Riqueza e que crezca. O teu compañeiro que opina? Aparte tamén temos unha gran diversidade tamén de culturas en general, que aínda que temos as nosas costumbres, sempre se pode aprender algo desde fora. Exacto, é por aquí. Eu creo que somos un pobo moi acolledor e todo o que veña, pois o que faga medrar a poboación está xenial. E, bueno, a vista está que casi non temos casas donde alugar, nin nada destinado a poder vivir aquí, entón quere dicir que cada vez está vendo máis xente para aquí de fora. Pois sí, entre todos, pois aparte de ser máis no pueblo, pois teremos máis diversidade polo pueblo, as aforas do pueblo, e todo convén tanto nacional como no que non sea nacional. Bueno, aquí polo que vexo, a verdade, estades moi a favor de que veñan eses estranxeiros, pero considerades que na sociedade ainda hai prexuizos ou estereotipos de cara a eles? Seguramente, aunque a veces aparentemente non se vexan ou non se mostren, creo que siga habendo estereotipos en contra de. Bueno, aquí Fernando decía menos xa. Sí, agora bastante menos, porque, bueno, aparte do que nos falta moito no pueblo e alrededor do pueblo, é que nos faltanos a man de obra. Cousa que en moitos sitios están facendo estas persoas estranxeiras, que algún día non serán estranxeiras, serán un máis de nós. Eu sí que considero que, por desgraza, os prexuizos están moi vixentes na nosa sociedade. Non quere dicir que Palas sexa unha vila que teña uns prexuizos pois maiores que outra vila, pero sí que é certo que, bueno, están presentes. Deberíamos ser optimistas e dicir que cada vez menos, pero, bueno. Pero, bueno, hai que falar da realidade. Vémolo nos nenos, que é unha realidade, vamos. E Brais, ti como persoa máis moza, crees que entre a mocidade hai aínda prexuizos? Eu creo que sigue existindo algún prexuicio, pero creo que se quedaron máis ben nas épocas pasadas. Algún sigue habendo, pero moitísimos menos dos que había antes. Bueno, estamos falando de inmigración, pero vamos falar tamén de outro tipo de inmigración que é o éxodo rural, porque é certo que moita xente pois marcha de lugares máis pequeniños, como pode ser este concello, de cara ás grandes cidades en procura de oportunidades. Por que credes que ocorre isto? Por exemplo, neste caso, como falábamos antes, Palas ten unha gran industria dedicada ao peregrino, pero non só eso, tamén temos no polígono hai a fábrica de queixos e Gin Sports, que tamén exporta bastante traballo, e pois eu creo que tamén van buscando un pouco máis de tranquilidade que hai na cidade, porque na cidade é unha vida moito máis estresada en general. Por aquí, ti por que crees que hai xente que igual rexeita vivir en lugares pequenos e decide instalarse nas cidades? A veces consideramos que a ciudad pode ter ou aportar máis cousas, cousa que non estou de acordo, pero, bueno, creo que se escapan un pouco para buscar eso, ter máis cousas, máis ocio, máis oportunidades de traballo. Igual máis facilidades en algún ámbito. É que eu creo que hoxe en día as persoas estamos moi acomodadas, entón queremos todo agora, aquí, se pode ser inmediato, moito mellor. Entón, claro, o mellor é só nunha vila, pois non o tes, porque hai moitos servizos cos que non contamos e tes que desplazarte. Pero sí que temos meirán de oportunidades e moitísima máis tranquilidade, e, bueno, a veces sí que é verdade que cando eres novo dache igual esa tranquilidade, e a medida que vas avanzando nunha idade que non considero que sexa maior, pero sí que é verdade que priorizas, pois, non sei, o mellor de cara a ter fillos, pois a tranquilidade de podo leválos a unha gardería, non teño que agardar unha praza por un ano, teño o cole aquí a 5 minutos, non sei, tranquilidades e comodidades que eu creo que tamén o rural nos ofrece. Que tamén hai que valorar, obviamente. Temos que valorar, claro, obviamente. Sí, estou de acordo con os meus compañeiros. Na cidade é todo un pouco máis cómodo. Tes uns pros e uns contras, non? Pero, sí. E, bueno, todo rapaz e rapaza de 18 anos ten que experimentar un pouco e buscarse el mismo donde mellor se adquire, tanto para vivir como para traballar. Bueno, ás veces tamén fai falta sair da nosa contorna para apreciala de verdade. Por suposto. Porque vos decidistes quedar todos aquí, entón quero me interesar un pouquiño por qué esa decisión. Brais, por exemplo.
A ver, eu quero me quedar aquí porque principalmente encántame todo o tema rural, sobre todo porque a mí encantan as vacas, quero seguir ca explotación que tiña na casa e aumentala o máximo posible. E aparte para iso tamén estou estudiando Ingeniería Agrícola en Lugo para formarme, ter un traballo aparte en caso de que non salga todo ben. Formándote para seguir no sector primario, non? Efectivamente. Inma, ti tamén contas cun negocio aquí, contanos un pouquiño máis. Pois eu optei porque ao final é o meu pobo. É o que me gusta, é a tranquilidade, onde todo o mundo moitas veces veñen a pasar as vacacións aquí para estar máis relajados. Eu quero vivir así, máis relajada no meu día a día, e optei por montar un negocio onde a min realmente sí que me gusta vivir. E que beneficios pensas que ten montar un negocio aquí en Palas de Rei fronte montalo nunha cidade? Na cidades temos máis variedade, pero máis tamén do teu mesmo oficio, entonces aquí... Menos competencia. Menos competencia. Bueno, supoño que os clientes tamén máis fiéis. Bastante máis fiéis. Por aquí, bueno, ti taxista, contanos, como é o teu día a día aquí? Bueno, pois eu optei tamén botei 7 anos fora na cidade, non me sentía nin a gusto nin cómodo, e volvín outra vez para aquí e decidí montar o negocio que hoxe teño. E sí que estou mellor aquí e non na cidade, por tranquilidade, por todo en concreto, 100%. A cidade ten unhas cousas que é toda moita má, moi cómodo, pero non ten aquilo de parar co veciño, nin... É un contrarreloj. Ti probaches as dúas cousas e decidiches que é mellor Palas. Mellor Palas, aparte de que é o meu pueblo, pois axudarlle un pouquiño a tranquilidade do día a día. Rocío, ti por qué? Bueno, eu cando rematei os meus estudos quería traballar xa, pero quería traballar de algo que tivera relación co que eu estudara. Entón, a forma máis inmediata que tiña de facelo pois era montando o meu propio negocio. Daquelas, tiña nada, 22 anos, era super arriscado, pero dixen, vamos a intentalo. Obviamente, analicei un pouco o mercado e si que vin que tanto en Palas como en toda a comarca non había ningún centro pedagóxico que poidera ofertar esos servizos e decidín aventurarme. E, aquí estou despois de 13 anos, que xa non só é un centro pedagóxico, sino que tamén me dedico a temas de eventos, e, Contenta coa decisión? Contentísima, se non o cambiaría, unha experiencia que non cambiaría por nada. Todos emprendedores, decidistes quedarvos aquí, pero vou vos facer unha pregunta. Usades o galego no vosso día a día, sobre todo no ámbito laboral? Sí, claro, eu é a miña lingua nai, eu usareina hasta o final. Eu tamén uso día a día. Eu na clase sí que é verdade que hai xente que non fala galego porque ao fin e ao cabo é uns estudos universitarios e ven xente de moitos lugares, pero no meu grupo de amigos que máis ou menos xuntamos todos que somos bastante parecidos, pois sí que o utilizamos sempre. Pensades que é unha traba no ámbito do mundo laboral empregar esta lingua? Eu creo que no meu caso cámbiase para o castelán no momento en que precise, traba. Eu no meu caso non o vexo como traba. No ámbito laboral non vedes ningunha desvantaxe? Para nada. Eu creo que o mellor hai moito prexuízo en canto a iso, pero para nada, vamos. Sí que é verdade co que di a miña compañeira, no momento en que o mellor sí que recibimos xente de fora que por educación non comprende, pois non temos ningún problema. Eu polo menos non teño ningún problema en cambiar de rexistro, pero incluso son moi, nese sentido, sí que eles mesmos che din, háblame gallego, perfecto, estupendo, porque así aprenden unha lingua nova. Si moitas veces incluso temos nos prexuizos por suposto. máis os galegos falantes que os de fora. Eu cada vez que escoito esa frase digo, pois é verdade, moitas veces cambiamos noso rexistro e son eles mesmos os que demandan, vamos coñecer unha lingua nova, que nós mesmos non valoramos, a gran maioría non valora, pero Pero é certo que os datos están visibilizando unha perda de galegofalante, sobre todo entre a xuventude. Entón, vos como animaríades a eses mozos e mozas a que falen a nosa lingua? Eu creo que temos que deixar de lado os prexuizos e deixar de... Eu creo que ao final isto é como unha moda. No noso grupo de amigos temos que utilizar o castelán, pois porque todos utilizan o castelán. E non sei por que esa lingua sigue sendo dominante hoxe en día no galego. Entón, pois, ao mellor sí que seguir educando en galego, a escola ten moitísimo que facer niso, ao final pasan moitísimo tempo na escola, non só a nivel académico, senón pois de ocio, teatro, miles de cousas, que eu creo que se nós empuxamos o galego, ao final os nenos acabaron falando galego. Se a nosa lingua berce, vai ser sempre. Pois, o gallá. Fernando, ti como animarías a esa mocidade? Pois o mismo que dixe aquí a miña compañeira, pois sí que dentro de cada pandilla pois igual se estila un pouco máis falar o castellano ou demás, pero nunca debemos ter rarezas nin vergonza polas nosas linguas máis.
Veña, por aquí. Como convenceríades a esa mocidade para que defenda a súa lingua? Realmente estou moi de acordo con eles porque a base é desde nenos. Hai que falarlles e que aprenderlles a que falen en galego. Non porque señan nenos vamos a falar o castelán porque temos a noción de que pode ser máis fácil. E non é así. Son dúas linguas, aportamos máis cantidade de linguas e riqueza. E é algo noso. Por que perdelo? Pois veña, Brais, rematas ti. Eu, aparte de estar de acordo con meus compañeros, tamén creo que os pais e as nais tamén teñen unha gran labor desde pequeniños por recordarlle que é a lengua dos sitios, é de Galicia, do que falamos todos, e aprenderlle xa desde pequeniños a xente que fale galego tamén. Pois moitísimas grazas a todos, encántame estas reflexións finais xa para rematar. De feito, recordando que somos finalistas na categoría de calidade lingüística no Youtubeiras, entonces non podemos estar máis fachendosos de facer un programa e defendendo a nosa lingua. Así que milleiros de grazas e a vos ata a semana, un biquiño. Chao.